Pois benvidos, peregrinos e peregrinas ao Concello de Oia. O Concello de Oia é un espacio onde poden disfrutar de momentos de relaxación, de meditación, de armonía, onde os veciños están deseosos de recibirvos, son xente moi afable, moi acolledora e que se presta a axudar no que necesitedes e que poderedes disfrutar da paisaxe dun mosteiro único no noso Concello e da gastronomía que temos neste Concello e en toda a comarca. O simple feito de poder disfrutar do Océano Atlántico, no caso de Oia, 18 km aproximadamente de paseo, con esa maravillosa paisaxe, esas postas de sol extraordinarias que hai, que se poden ver dentro do Concello de Oia, e poder pasar por un punto, por un enclave único que é elemento diferenciador, que é o Mosteiro de Oia e que ten unha importancia extraordinaria. Aparte, se está traballando tamén en dar difusión e facer libros para que podamos achegar máis a súa historia a todos aqueles peregrinos ou simplemente turistas que visiten o noso Concello. O peregrino aprecia, sobre todo, poder disfrutar de sendas, algunhas delas son a carón do mar, e poder, sobre todo, visitar o Mosteiro de Oia, porque os que veñen queren entrar na igrexa ou no mosteiro, dende fai pouco tempo xa o mosteiro visitable, e desde o punto de vista gastronómico temos espacios, restaurantes de nivel, de alto nivel, marisco, percebe, viño, aquí poden disfrutar nese sentido do que les queiran.